Bueno, o balance da temporada, pois evidentemente ten que ser moi positivo. Creo que sí que é certo que desde a pretempada podíamos atisbar que intuir que este equipo podía ser campeón ou estar moi arriba. Creo que demos coa clave nas incorporacións, fixéronos moito ben, viñan a complementar perfectamente o que necesitaba o equipo, denos esa fame de querer ascender, esa experiencia, despois esa xuventude, esa ilusión, esas gañas, esa mezcla de todo, pois creo que foi perfecta para nós, para o equipo. Esa en pretemporada se viu con vitorias de moito mérito, ante rivais moi fortes. E na temporada fomos quen de poñelo en valor todas esas cousas que creíamos que tiñamos boas. O rendimento, como dixen antes na crónica do partido, pois 26 vitorias de 30, unha auténtica barbaridade. Moi de longe a mellor historia do Castelao, a mellor temporada da historia do Castriz. Unha das 3 ou 5 mellores tempadas da historia da Liga da Costa, que eso sí que son números, o sea, son palabras maiores. Bueno, pois iso é o rendemento do Castriz esta tempada, sen ser tan superior aos rivais como demostran os números, a diferencia de puntos entre nós e o segundo. Para min ten máis mérito porque cada victoria foi moi traballada e costounos moito. Estivemos sempre ao pé do cañón, solo fallamos, entre comillas, en 4 partidos sin conseguir a victoria, que son unha barbaridade. Tamén é certo que temos o lunar da Copa, que xusto na semana onde peor estivemos, pois xusto nos tocou iniciarnos en Copa. Bueno, lamentablemente eliminounos o Saia, merecidamente. Pois ese é o único lunar. Tamén é certo que creo que estar fora da Copa axudounos moito para desconectar da Liga, da competición e volver a collela con moitas ganas. Creo que, sinceramente, creo que foi algo importante ter esas semanas de esparcimento, de non pensar no fútbol cando os demais teñen que xogar a Copa, que evidentemente gustaría non seguir e conseguir un doblete, que probablemente pase moito tempo sin que sexamos tan ou teñamos tan cerca. Pero bueno, non se pode ter todo. Xa digo, o rendemento do equipo foi espectacular a todos os niveis. Así que dalle enhorabuá aos rapaces, a Pince polo traballo feito, a Chiqui axudando no corpo técnico, e a todo o mundo que veu por San Pedro se desplazou para animarnos os partidos.